A festeiros non hai quen nos gañe. Centos de romarías, máis de 2000 verbenas. Pero este verán cheira a drama. Os cartéis das festas galegas en risco. Non hai quen leve o palco ao campo. Escenarios móviles parados nun pendello. Músicos sen transporte. O carné de conducir máis cobizado ca a partitura do mellor pasodobre. Galicia necesita urxentemente unha romaría de camioneiros. Hoxe, no Quen anda aí. Falta choferes de camión, pero non vai ser Tellado, un deles, Pero porque non vou a ser, home, bueno, ahora xa Está teño aquí unha Miguel, pensión que é realmente o chofer deste tráiler da Orquesta La Fórmula, que é un tráiler de apoio. Que é un tráiler de apoio? Tráiler de apoio, pois é onde se leva todo o que fai falta logística dunha... Pero hai que poñelo ao lado do escenario. Hai que poñelo, cualo contra o escenario, a altura que está o escenario, para Pero descargar claro, carros. onde encontras tú un campo de festa que sea todo chao? Ui, pero eso temos que facelo nós, como que temos hidráulicos e poñelo, xogar cos hidráulicos, exactamente. Que che falta? A ver. Home, eu teño que chegar Bobis Cordel para ali para a Igrexa Feita. Bueno, sabes o que... o tenderete... Vamos a ver se eres capaz de encendelo solo, encendelo, Sí. Home, a ver, A ver, é explícalle, automático. Miguel. Bueno, pois explícoxe, nada. Sabes o que tes o cinturón? Claro. Primeiro, os pellos, que estén regulados a túa altura. Os espellos para Tú mírales, verdad? Moi bien. Teño que peinar espello, estupendo ali tamén, aquí tamén. Oye, Este camión é automático, vale? Aquí van as marchas. Ahora está en neutro, chave, dale Que contacto. isto é aquí, non? As Eso marchas son son marchas, sí. É automático. Tú dalle a como chave, deixa que entrar aí, dalle para diante ahora. No, dalle hasta que encenda, sin medo. Dalle para... Aí está. Camión encendido. Hai un pouco... rock and roll. Ahora, o camión que está facendo é collendo aire. Collendo aire. Claro, ten que coller aire, os bombíns, todo. Para os frenos, para Presión frenos, aire para todo. insuficiente. Hasta que chega o 12, ali, non che arranca o camión tampouco, Inda que o queres arrancar, non che arranca, porque queda frenado o remolque. Está collendo aire para poder frenar, pero se non Está pode collendo aire frenar. para que quede os frenos do remolque e todo. Claro, se non frena. Ou como me frena. Que ver. É un camión listo xa sabe. hai que É todo esperar. automático. E xa sabe tamén se a Comisión de Festas pagou ou non pagou. Moi ou ben, se agora non está no vai. 8, non? Que xa valdría. Pero xa onde está collería. o 8? Onde ves o número ali? Ali, na terfermómetro. Aquí. Aí, ese. Aí onde se marca claro. o aire, vale? Claro, non veo, vello, non veo, non oi. Pero hai aquí máis instrumentos que nun avión. E aquí como- marcache as marchas. Sí, é Ahora que está neutro, tes punto. medio depósito de gasolina. Sí, eso despois tenemos que echarlle un pouco logo. Aí tamén leva gas dese blue, non sei que. Pois xa poderíamos arrancar e aquí sería o tema das marchas. No, pero non lle toque. No, non lle pasa nada. Non lle toque. Ahora estas e marchas, Está ben, está ben. vale. Tellado, esta é a parte está fácil mal. da misión de hoxe, Esta marcha. Vale, apaga Esto para ahora. diante e para atrás. Apaga ahora que está aí Juan, que non sei que nos quere. Digo que esta é a parte fácil da misión que ten hoxe Tellado, que é aprender un pouco o funcionamento do camión. listo. O que pasa é que É máis fácil o cantar na camionero de orquestra, orquestra, cando chega ao lugar da Sí. festa, ten que facer moitas máis cousas fora do camión. Claro. Se deixa chover balas facer, Miguel, danos un titular, que é o máis duro que ten que facer un chofer no Unha campo vez da que xa festa? estás na festa. Bueno, unha vez que estamos na festa, pois o principal é dar entrado, que hai moitos sitios que... unha vez dentro. Unha vez dentro, pois eso, hai que acuar o camións de apoio, que no meu caso que é un camión de apoio, ou unha vez que o escenario está aberto, esa altura e todo, pois acuar o camión de apoio, que queden á mesma altura do escenario. Isto é o que é a plataforma atrás é elevatoria. Eso levantas a altura do escenario e despois baixar o que Canto luces... tempo suele pasar entre que entra o primer tráiler no campo da festa e está todo xa montado? Nos agora mesmo xa che digo, estamos facendo 3 horas e media, 4. Desde que entramos na festa hasta que xa pode subir os Poden subir músicos os a Está listo en 3 horas. 3 horas e media, 3 horas e Así media. que que ten- cando se arramaban os palcos como, 3 horas e media, como que os é o de andaños casi das igual. obras. Había que armar o palco, había que... Ten traballo, Alfonso Tellado. Ti presta atención ás indicacións de Miguel, te contado volvemos contigo e vemos como montas todo ese escenario.